Pero primero vamos a situarnos, bueno, pues lo que está pasando ahí en Lugo, en ese concello donde estos días están fartos de ser noticia por la inseguridad creciente que teñen ali na localidade. Mirade. Vixían pechaduras e acenden alarmas. Os apenas 400 veciños de Castro de Ribeiras de Lea, no concello de Castro de Rei, acaban de vivir o último episodio dunha vaga de roubos que os ten atemorizados. Esta vez, os ladróns fixaron a súa diana na hostalaría e asaltaron dous bares. Primeiro irromperon na cafetería Arrincadeira ás 4:30 da madrugada do martes. Dous individuos forzaron a porta do local e foron a pola caixa rexistradora. O botín que levaron, 200 euros. Pero estaban organizados, ían en grupo. Un cómplice vixiaba o acceso e outro agardaba nun coche. Media hora despois, os amigos do alleo consumaron o seu segundo ataque a só 500 metros. O obxectivo foi o Bar Fénix. Alí roubaron 600 euros da caixa, pero tamén desvalixaron os décimos de lotaría do negocio, valorados en 1.200 euros. En total, os ladróns apoderáronse dun botín de 2.000 euros. E ademais da eficacia, sorprende a rapidez. O dono do Fénix asegura que tardou minutos en baixar o local cando soou a alarma, pero non atopou nada. Os habitantes de Castro coñecen ben a acción dos cacos. Na mesma cafetería Arrincadeira, os ladróns xa tentaran entrar en dúas ocasións anteriores. E hai só dúas semanas, un home espantou a dous individuos que intentaban forzar a pechadura do seu piso a plena luz do día. Un deles acabou detido grazas á axuda de tres veciños. Antes, en xullo, a Garda Civil detivo dúas persoas de Lugo por roubar 200 kilos de cable nunha nave desta vila. Este tipo de delitos suceden en Castro de Ribeiras de Lea. Que está a pasar? Quén está detrás deste aluvión de furtos? Están organizados ou é casualidade? Ata que haxa respostas, os veciños viven baixo a sombra dos ladróns, atemorizados, pensando en cando se pode producir o seguinte incidente. Unha e 18 minutos, pois imos a situarnos precisamente ali, Diego, de novo contigo, para buscar respostas a todos estes interrogantes, Diego. Así, iso intentaremos, Rocío. Estamos aquí con Nelly, que é a propietaria desta cafetería Arrincadeira, que tamén sufriu un roubo esta semana, non? Sí, la madrugada de lunes para el martes, entraron por la puerta, como se puede ver. Sí, achegámonos. Forzaron la puerta por aquí, se puede ver. Destrozaron todo esto. Eso por ahí, y hasta dieron patadas porque no daban abierto. Y nada, robaron el cambio de la caja y forzaron la puerta, fue lo que me hicieron. ¿Y cómo viviches ti esta situación? Bueno, pues llegué a las 5:20 de la mañana y bastante nerviosa porque vi un poquito la puerta abierta y ya dije, madre mía, aquí algo pasó ya. Y ya no abrí, llamé a la Guardia Civil y esperé por ellos y ya abrieron ellos y sí habían entrado, efectivamente. E foi un dos establecementos nos que roubaron ao longo desta noite, porque foron máis os afectados nesta zona, non? En principio, outro máis, outra cafetería, aquí a 500 metros. Non deixa de ser curioso que entrasen aquí, Nelly, porque, como podemos ver, tites cámaras de seguridade no bar. Tenemos unha aí encima de la televisión e depois tenemos outra, pero bueno, esa grava todo o bar. Se ve todo perfectamente como entran, van directos para a caja, cogen el cambio e ya se marchan. Como é que entran aquí ainda sabendo que hai cámaras de seguridade? Chamo un pouco a atención porque ademais o fixeron a cara descuberta, non? Sí, a cara descuberta e sin problema ninguno. Non tienen miedo, non tienen miedo ninguno, porque como non pasa nada, en dous días están fuera outra vez, pois volverán a actuar en outros sitios, por desgracia. Ademais, unha situación un tanto recurrente nesta zona que non se entende moi ben porque son poucos os veciños, apenas 400, pero, sen embargo, prodúcense roubos con bastante asiduidade. De feito, aquí é a terceira vez xa que entran, non? Ou que intentan entrar. Sí, la terceira vez. Una lo consiguieron e la outra foi frustrada, pero sí, la terceira vez. E claro, ti como vives esta situación? Con algo de medo, con inseguridade? Porque non deixa de ser bastante perigoso, non? Sí, la verdad que todas as mañanas antes de salir de casa miro la cámara por si hai algún movimiento raro. Porque ya tienes el miedo de a ver que va a pasar hoy. E sabes, non sei se ti estás en contacto co propietario do outro bar, por se sabe xa se este grupo de ladróns foron os mesmos, os que actuaron aquí, que os que actuaron no bar do lado.
En principio a mí me dijeron ayer que sí fueran los mismos y bueno, que ya los cogieron. Ah, ya están... Los han cogido pues creo que ayer en Lugo. Pero creo que además los han cogido ya actuando. Perfecto, Nelly, moitísimas gracias. Pois, compañeiros, esta é a situación dende aquí, polo menos, vese que quen as fai posteriormente as paga, e, segundo nos comenta Nelly, xa colleron as persoas que actuaron neste bar. Pois, bueno, que interesante todo o que nos contaba aí Nelly nesa entrevista. O primeiro, a ti constache isto, Patricia, que xa estén detidos os autores desta vaga de roubos? Sí, non temos a confirmación absoluta, pero era o esperable. Por que, Rocío? Porque esta xente, como ben estaba comentando esta muller, esta víctima, están organizados, pero non profesionalizados. Quero dicir con isto, unha cousa que ti te organizes entre catro, que un visíe, que outro seso que entra, que o fagan rápido, que teñan un modus operandi claro, pero non están profesionalizados, porque están entrando a cara descuberta, probablemente deixando pegadas. Entonces, para a Garda Civil é moi fácil, se existe unha grabación dun local como este caso, identificar a xente que, ademais, polo que parece, non deben ser de moi lonxe, porque cando alguén ataca reiteradamente un mesmo local ou unha mesma zona, e non estamos falando dunha cidade como Vigo, senón dunha localidade moi pequena, como estábamos dicindo, é porque probablemente esta banda resida claro, pero a mí o que me chama a atención neste caso, Xosé Antón, é esa sensación de impunidade, non? Dicía a muller, claro, que les saben que están fora enseguida, non? Que entran e saen do calabozo. Isto é así? Non é así tampouco. En este caso, hai un forzamento da porta, xa é un roubo con violencia, xa non é un roubo simple, non é hurto. Aí hai unhas diferencias importantes. É dicir, non lle sae de balde facer isto. Non entran e salen continuamente. A cuantías xa se pasa. As cuantías, depende das cuantías, menos de 400, menos de 400 euros. Pero o que sí é importante, algo que sí a mí preocupanos a moita xente, é que nos deixamos a defensa, a garantía da nosa defensa, da legitimidade da violencia no Estado. E o Estado ten que garantizarnos este tipo de cousas. Entón, eu penso que, sobre todo nas grandes ciudades tamén, pero sobre todo no rural, sí que hai un pouco de medo por parte da xente, e os que frecuentamos o rural con habitualidade, vemos que nas propias cafeterías, nos establecementos, sí que hai un pouco por a falla de seguridade, e non quero decir que non actúe rápido, como este caso a Guardia Civil, pero sí é certo de que tiña que haber un poquinho máis de presencia. Eso ti enténdelo, Carlos, esa sensación un pouco que pode ter esta xente de inseguridade, non? Inseguridade, menos, moitos medos, e aparte son empresas pequenas. Mirade o que recaudaron, 200 euros unha señora que se levanta ás 5:30 para ir a traballar. É normal vivir con medo. Enlazando co que comentabas, é que moitas veces, non se sabe en este caso, pero moitas veces sí que son xente achegada, que coñecen os horarios, que saben onde están agochados os cartos, non só da caixa registradora, senón, ao mellor, de bolsiñas que teñen agochados os propietarios. Hai que estar moi precavidos e sempre botar mangas. E ademais, neste caso, que aquí o contamos e falamos tamén aí de que eran pouco profesionais cando entraron nunha casa onde xa había unha persoa dentro, porque les pensaban que estaba Valeira, e que, Ana, por Dios, é que imagínate ese momento, que estás na tua casa, que aí foron os veciños a botar unha man, e de súpeto está alguén intentando entrar. O medo que podes pasar é terrorífico, e ademais estas reaccións que un pode ter non sabemos de que tipo poden ser, porque cando un está nervioso, sabemos o que non debemos facer, pero, bueno, chegado o momento, mellor non pensalo. O que tamén penso eu nestes casos é todo o investimento que teñen que facer os locais de hostalería agora mesmo, en cámaras de seguridade, alarmas e demais, que tamén hai que pensar un pouco niso, que claro que é unha axuda, porque o que dicía Patricia, cara descuberta, as grabacións, pois temos máis que probas de que foron... Sí. Pero bueno, quedámonos con esa boa nova 1:25, que parece que, bueno, pois estos rapaces que estaban aí pois sembrando a preocupación neste lugar están detidos. E nos situamos agora